Estes son os nomes de algunhas das mulleres que dedicaron a súa vida ao tecido, un oficio de profunda raizame en Galicia o que se lle rende homenaxe nesta exposición, Tecer para crer, unha mostra de téxtiles tradicionais na Capela de Santa María onde tamén poder ver demostracións en vivo. Na exposición podemos ver o tear tradicional, o de baixo lizo, o tecido de nudos, que sería nun bastidor, e tear de alto lizo, varios tecidos con nudos tamén que ten aí dolla cuesta, traballaron a redeira. Un traballo que antigamente foi de vital importancia no sustento do fogar na Galicia rural e que xente como a Lourdes continúa para que non caia no esquecemento. Trabállase de forma tradicional porque nosotros queremos que este oficio non se perda, que siga pa diante e que veñan novas xeracións que o continúen. Como a súa filla Miriam, tecelá tamén. Os primeiros requisitos tíñaos: paciencia, boa vista, habilidade e gañas de crear. Me gusta toda o que é tema etnografía, oficios tradicionales, a historia, a arte. Para min todo ese universo está bastante relacionado. Entón, pois, sempre me chamou moito falar cos maiores, que me contaran eso, como facían todas estas labores. E continuar, sobre todo, tamén, é un punto que me parece importante, coa tradición familiar. Pero iso sí, aportando novidades. Ademais das pezas tradicionais, dos tecidos tradicionais, que iso mantémolo de base no obradoiro, tamén tratamos de innovar, traer un pouco eses tecidos a pezas actuais, para tamén adaptarse aos novos tempos. A exposición de entrada libre estará aberta ata o 30 de setembro na Capela de Santa María, en horario de mañá e tarde.